Foxo, como van as cousas por aí? Hai pouco máis de 2 meses estivemos celebrando a homenaxe ao profesor Alonso Montero e a miña sensación é de que hai 7, 8, 9 meses. Este virus parece ser que ten a capacidade de alongar o tempo, tan ruín é. E velaí que esa foi a última saída de carácter cultural que eu fixen. Non volvín a sair a ningún acto público, nin cultural nin sen ser cultural. E aquí estamos encerrados, guardando o confinamento. Bueno, eu agardo que en breve poidamos vernos, tárdame vervos, tárdame parolar con vos un pouco, botar unhas risadas e sentir esa caloriña amiga que desprende ese vosso colexio. E mentres iso non é posible, se non vos parece mal, leo-vos un poemiña do meu último libro Verso Plural, que se titula Horarios. Magóame o reloxo, deitarme xa para erguerme cedo. A ducha a esta hora magóame. Saír agora para entrar a tempo. Deixar ximnasia para coller historia. Sentar para estudar, interrompelo para comer, magóame. Ir de compras, poñer vacinas, magóanme. Magóanme agora, mañá, máis adiante. O almanaque magóame. Só me alivian as vacacións e o recreo. Veña, que todo vaia ben, que isto se amañe o antes posible, é unha aperta sentida desde a distancia. Vémonos.